Hai tempo que a Garda Civil puxo en marcha a Operación Arantes ao detectar un incremento do tráfico de drogas na comarca do Barbanza. Os organizadores introducían a droga por vía marítima a través de embarcacións lixeiras de gran velocidade. Os axentes dirixiron entón as súas miradas cara ao clan dos Fanchos, vinculado históricamente ao tráfico de drogas. No mes de maio, os familiares dun dos membros deste clan denunciaban a súa desaparición tras saír na lancha e permanecer en paradoiro descoñecido durante máis de 30 horas. Finalmente, a embarcación regresou a terra e atracou no porto do Pindo, onde xa agardaba a Garda Civil, que procedeu a identificar a 2 membros do clan e un cidadán de orixe búlgara. Aínda que non acharon droga, constataron que a lancha tiña dobre fondo e que os tripulantes non portaban aparellos de pesca que xustificasen a súa saída ao mar. Dende entón, os axentes intensificaron a vixilancia ata que o pasado 14 de novembro frustraron unha descarga de 18 kilos de cocaína nas inmediacións da praia da Corna en Palmeira. Tras a detención dos implicados, procedeuse ao rexistro dos seus domicilios e da embarcación, onde se incautaron de sofisticados medios de comunicación vía satélite. Os detidos foron enviados á prisión co que se considera desartellado o clan dos Fanchos.